E o cuarto objetivo, despois de acadar os anteditos, cunha xestión eficiente, cunha xestión que consiste en utilizar de forma intelixente os escasos recursos que a sociedade nos pon a nosa disposición, cunha utilización razonable da tecnoloxía e cunha priorización na atención en función das patoloxías, supón a posibilidade en época de crise económica de seguir facendo infraestructuras sanitarias.